A noso fraternal saúdo e a nosa solidaridade de clase aos milleiros de traballadores e de traballadoras vascas que hoxe secundan a folga xeral que a maioría sindical vasca convocou en Euskal Herria para exixir unhas pensións e uns salarios dignos e tamén a derrogación das reformas laborales. Para eles, todo o noso alento e apoio na súa xusta loita, porque a súa loita é a nosa loita. O novo goberno de coalición non parece disposto a alterar en nada sustancial o marco laboral, ni tampouco o marco social, ni o marco económico das políticas regresivas e antobreiras que primeiro co propio PSOE, que agora está outra vez gobernando, e despois co PP definiron a política ao longo da última década no Estado español. Se deles depende, non pasarán de algúns cambios cosméticos, como a última suba do salario mínimo interprofesional, que se demostra claramente insuficiente para reverter o continuado empobrecemento dos salarios e tamén das pensións. E vémolo con claridade en relación á necesaria derrogación das reformas laborais. Por certo, dende a presunta esquerda rupturista que ata nada se comprometían a botalas abaixo e agora din que non é técnicamente posible e opta por limitarse a retirar, según eles, os aspectos máis lesivos. Acaban de chegar ao goberno e xa traicionan sin rubor as súas promesas. Por iso, ante esa disposición timorata, ante esa posición insuficiente, dende a CIGA decimos que non imos pasar por menos que por a derrogación completa das reformas que supuseron un gravísimo retroceso en materia de dereitos laborais. Fronte a reformas laborais non cabe transición, queremos ruptura democrática. Reiteramos que a mobilización é o único camiño para recuperar os dereitos para poder avanzar. As solucións non virán por concesión do poder económico, nin polo poder político que nos impón esta dura situación. E tampouco virá a través do diálogo social practicado polos sindicatos estatais, como se ten demostrado ao longo da historia. Por iso, exiximos a Xunta de Galicia e ao goberno español que actúen porque para iso están elexidos e son as súas competencias, que tomen medidas urxentes para garantir a través da intervención pública directa a continuidade da actividade e do emprego. En Barreras, en Vulcano, en o conxunto do sector naval, non imos permitir que acaben con este sector. Os dereitos, compañeros e compañeiras, ni se compran ni se regalan. Nin veñen do diálogo social, nin os concede o goberno porque sí gustosamente. Os dereitos conquístanse, os dereitos recupéranse coa loita e coa mobilización. E esa é a vía para alcanzar as políticas realmente alternativas coas que poidamos exercer o dereito irrenunciable a vivir dignamente dun traballo digno da nosa propia terra. Compañeiros e compañeiras, avante coa loita obreira, viva a Galiza Cebre Socialista! Viva!